As e os emigrantes galegos retornados poden solicitar xa os apoios económicos destinados a promover o autoemprego e a actividade emprendedora. A convocatoria deste ano publicouse esta semana no Diario Oficial de Galicia e a ela o Goberno galego vai destinar un crédito inicial de máis d'1 millón de euros que permitirá apoiar a posta en marcha duns 150 proxectos con achegas de entre 6.000 e 10.000 euros. Esta medida permite promover o autoemprego como unha vía viable de retorno aos galegos e galegas do exterior e encádrase na estrategia Galicia Retorna e tamén na estrategia de emprendemento ligado ao territorio actualmente en período de consultas con todo o sector e dirixida a fixar actividade económica no rural. De feito, desde a súa posta en marcha no ano 2013, estas achegas permitiron apoiar en arredor de 200 concellos galegos máis de 1.000 proxectos de persoas cunha media de idade de 41 anos e procedentes de máis de 40 países, destacando entre eles Suíza, Reino Unido, Alemaña, Francia ou Arxentina, por exemplo. Ademais, no último ano acadaron unha media de 8.000 euros por beneficiario. Estes apoios ás persoas retornadas poñen o foco no rural. O importe mínimo da achega de 6.000 euros amplíase en 3.000 cando o centro de traballo está situado nun concello rural. Ademais, no caso de que a persoa solicitante sexa muller, a contía sobe en 1.000 euros. En concreto, destínanse ás persoas galegas que regresan á súa terra de orixe xa fosen nadas na Galicia territorial ou nos seus países de destino e teñen como fin poder sufragar gastos orixinados por a posta en marcha dun negocio.